Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno ordinario número 8 do 29 de maio de 2025. Antes de nada, hai que votar a inclusión do punto terceiro na orden do día do pleno. Este punto terceiro é a resolución das alegacións á aprobación definitiva da modificación da ordenanza reguladora do uso das praias do Concello de Muros. Non se puido traer a comisión as comisións informativas porque o período de alegacións rematou fora do prazo para convocar as comisións. Xa o comentamos na comisión do venres pasado. Para traelo aquí xa tendes toda a documentación. Entón, turno de palabra, Partido Popular. Nada que comentar. Partido Socialista. Señor Lago Álvarez, por Muros Centrado. Nada que xetar. Ben, entón pasamos a votar a inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor? Abstencións? Pois queda aprobada a inclusión. Ben, pasamos entón ao primeiro punto da parte dispositiva da orde do día, que é a aprobación da acta número 6 do pleno ordinario do 24 de abril de 2025. Detectaron algunha cousa que correxir? Partido Popular? Algo sobre a acta? Alguna cousa, pero eran cousas pequenas que non cambian o sentido do texto, entonces non, nada que comentar, gracias. Partido Socialista? Nada. Muros Centrado? Nada que aportar. Ben, entón pasamos a votar a acta. Votos a favor da aprobación da acta? Abstencións? Ben, pois queda aprobada a acta do pleno ordinario a acta número 6 do pleno ordinario do 24 de abril. Punto segundo, declaración institucional en defensa da xusticia de proximidade no Partido Xudicial de Muros e en contra da centralización das competencias en materia de violencia de xénero en Santiago de Compostela. Señora Martínez Romaní, pode ler a declaración institucional? Declaración institucional en defensa da xustiza de proximidade no Partido Xudicial de Muros e en contra da centralización das competencias en materia de violencia de xénero en Santiago de Compostela. Exposición de motivos. O Concello de Muros, en representación dos intereses da súa veciñanza e en resposta ás peticións realizadas por distintos colectivos profesionais, sociais e veciñais do Partido Xudicial de Muros, entre elas o colectivo de abogados, o Colexio de Procuradores, asociacións sociais como a Disbismur e a Asociación de Mulleres Os Hórreos, manifesta a súa profunda preocupación ante a proposta do Goberno Central de crear un xulgado especializado en violencia sobre a muller con sede en Santiago de Compostela, que asumiría as competencias hoxe atribuídas ao xulgado de primeira instancia e instrucción de Muros. Esta medida, promovida en virtude da Lei Orgánica 1/2025 de 3 de xaneiro de eficiencia do Servicio Público de Xustiza nos xulgados de violencia sobre a muller, é prevista ao abeiro do artigo 89.3 e 4 da Lei Orgánica do Poder Xudicial, supón, de facto, a supresión da competencia en materia de violencia de xénero do xulgado de Muros. Esta decisión non está xustificada en base a criterios obxectivos, xa que non existe unha sobrecarga de traballo no xulgado actual. Non se produciu un incremento significativo da poboación. Existen medios materiais e humanos suficientes para garantir a atención especializada e inmediata ás vítimas. O xulgado de Muros atende actualmente tanto causas penais como civís relativas á violencia de xénero, malos tratos, xuizos rápidos, medidas provisionais, gardas e custodias, modificación de medidas, liquidación de bens comuns, etc. Cunha resposta eficiente, profesional e humana. Conta cun servizo de garda 24 horas os 365 días do ano, con abogadas da quenda do oficio especializadas, forzas de seguridade locais, CIN municipal e casa de acollida. Os datos estatísticos avalan o correcto funcionamento da xurisdicción nesta materia. Pola contra, a derivación destas competencias ao novo xulgado de Santiago, que atendería a súa vez múltiples partidos xudiciais da comarca e da provincia, implicaría un colapso do novo órgano xudicial, que se vería saturado, atrasos estruturais na atención das vítimas e na tramitación dos procedementos, a eliminación da xustiza de proximidade, afastando as vítimas do seu contorno inmediato de atención e protección. Un prexuízo directo ás persoas residentes no rural, especialmente nos concellos máis afastados, como Carnota ou Mazaricos, onde a primeira autovía atópase a máis de 30 km, o que supón máis dunha hora ata Santiago. Un impacto multiplicado nas persoas con discapacidade,
xa que sofren a falta de transporte público e accesibilidade no medio rural, como denunciou a Disbismur. Esta proposta fomenta o illamento do rural, aumenta a inseguridade das vítimas, desmantela infraestructuras públicas necesarias e incumpre o principio de equidade territorial, xerando unha enorme alarma social entre profesionais, entidades sociais e cidadanía. Neste contexto, o Concello de Muros, asumindo a súa responsabilidade institucional e polo anteriormente exposto, propón ao Pleno da Corporación de Muros a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Ministerio de Xustiza, a Dirección Xeral de Xustiza de Galicia e o Consello Xeral do Poder Xudicial a manter e reforzar a competencia actual do Xulgado de Primeira Instancia e Instrución de Muros en materia de violencia de xénero, garantindo a continuidade do seu funcionamento e da súa capacidade para tramitar tanto os procedementos penais como civís derivados desta problemática. Segundo, manifestar a repulsa institucional a que as competencias en violencia de xénero e materias relacionadas actualmente asumidas polo Xulgado de Primeira Instancia e Instrución de Muros sexan absorbidas polo novo Xulgado de Violencia de Xénero de Santiago de Compostela, por considerala perxudicial, discriminatoria para o rural e carente de base xurídica ou operativa. Terceiro, instar ao Goberno de España, ao Consello Xeral do Poder Xudicial e ao Ministerio de Xustiza a que renuncian á modificación da competencia territorial do Xulgado de Muros, modifiquen ou deixen sen efecto a resolución que contempla esta centralización, recoñezan e manteñan a necesidade dunha xustiza de proximidade en zonas rurais. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a presentar ante o Parlamento de Galicia unha iniciativa institucional en defensa da permanencia das competencias en bioxen no Xulgado de Muros, manifestando o seu apoio á continuidade da súa actividade en materia de protección das mulleres e das familias. E quinto, dar traslado deste acordo ao Ministerio de Xustiza, á Xunta de Galiza, ao Parlamento de Galiza, ao Consello Xeral do Poder Xudicial, á FEGAM e aos concellos do Partido Xudicial afectados, Carnota, Serra de Outes, Mazaricos, así como aos colexios profesionais e entidades asinantes das mocións presentadas. Queres expoñer algo? Sí, nada, simplemente na exposición de motivos queda claramente explicado o prexuicio que isto conlevaría cara ás, por desgracia, cada vez máis mulleres que sofren este tipo de violencia. Quería manifestar a miña gratitude neste sentido de que houbera un consenso xa na comisión informativa para que isto sexa algo que, o sea, é algo que por desgracia na menor ou maior medida tócanos a case todas as familias e canto máis próximos sexan os servicios de calidade, obviamente, é o mellor. Tendo en conta que isto supón un desmantelamento dos servizos públicos neste concello, pois a ver se neste caso o Ministerio dá para atrás e non se adiante con esta lei. Ben, moitas gracias. Partido Popular? Bueno, nada, efectivamente, na comisión informativa había varios textos que se propuñan e se fixo, bueno, pois entre todos fixamos un texto no que rexeitamos claramente que se disminúan os servicios, non só a disminución de servicios no noso concello, sino tamén, bueno, o que pode supoñer para as vítimas ter que trasladarse a Santiago, non solamente para os casos de malos tratos, sino tamén para todos os que siguen, como todo o que siga, medidas, modificacións de convenios, etcétera, etcétera. Nos queremos que permanezan aquí, que os servicios no noso concello non se vean disminuídos de ninguna maneira, e nos parece, inda que en ocasións pode ser que a concentración de servicios con máis medios pois poda ser boa, en este caso pois non nos parece acertada. Gracias. Ben, Partido Socialista? Sí. Bueno, desde o Partido Socialista, cando tivemos coñecemento desta lei que iba a facer unha remodelación, vamos a chamar así, desta lei orgánica 1/25 do 3 de xaneiro do 2025, cando tivemos coñecemento esperamos a ver como iba a ir avanzando este desglose desta lei. No primeiro texto non viña incluído o Xulgado de Muros,
O xulgado de Muros non viña incluído, viñan outros xulgados limítrofes, pero de Muros non viña incluído, por un motivo, que nos parecía moi sensato e moi lóxico. De todos os xulgados, vamos a chamar unipersonales, que hai na comarca, o que está máis lonxe dunha autopista, de unha autovía, é Muros. Os que están pola Costa da Morte teñen a autovía da Costa da Morte, da arriba, os que quedan máis alá teñen a autopista na entrada que eu non digo que o haxa que facer ou non, porque nós non somos partidarios de alonxar os servicios do cidadano. En este caso, Muros era o máis alonxado. Non sabemos por que ni por que non, de repente aparece como un máis de que había que restringir as competencias do xulgado de Muros en materia de biogen. Como ben apuntou a portavoz do Partido Popular, isto non leva soamente que se vai a tramitar fora de Muros ou do Partido Judicial de Muros os procedimentos en sí de violencia de xénero, senón que calquer víctima de violencia de xénero, todo o que a ela lle rodea ten que tramitarse no mesmo xulgado. Un divorcio, unhas medidas, un acollimento dun fillo, calquer outro procedimento ten que levarse en ese xulgado. Co cal, o que están facendo é complicar esa proximidade. Eso con respecto á distancia. E con respecto ao funcionamento do xulgado de Muros e aos medios con que contamos en Muros, ben o fixemos constar en esta declaración institucional, que non temos carencias de medios, o sea, o xulgado funciona en este sentido de forma excelente, hai guardia 24 horas, 365 días ao ano, temos a Guardia Civil moi pendiente e moi involucrada neste tema. Desde o Concello temos un CIN que funciona fenomenal e unha casa de acollida e creo que estamos todos moi sensibilizados con ese tema. Por outro lado, tamén sería moi perxudicial porque non falamos solamente do mellor da xente que estamos nos núcleos das parroquias máis grandes, que o mellor temos outra forma de ver as cousas. Falamos de mulleres que están en aldeas máis pequeniñas e que, por desgracia, en Galicia, as parroquias e as unidades son moi ailladas e para elas é un hándicap moi grande non somente ter que salir da súa casa en esas circunstancias, sino ter que ir a unha ciudad, como pode ser Santiago, Coruña ou Vigo, neste caso Santiago. Entón, creo que lle estamos causando un perxuízo gravísimo a esta xente e así nos lo manifestaron en distintas reunións que fixemos desde o Partido Socialista con a Divismur, cas mulleres rurales e estuvemos facendo un sondeo para que non solamente aparecéramos aquí dicindo cal era o perxuízo dos profesionales, que tamén é, e vimos que a xente máis afectada e máis asustada, vámoslo dicir así, é a xente que ao mellor nunca usaron destes servicios, pero somos todas potenciales usuarias deste servicio. Co cal, creo que é un bon momento e temos que felicitar todos por conseguir unha unanimidade en este tema e conseguir que isto sala de aquí con esta forza. O noso grupo comprometémonos a leválo de forma persoal ás institucións a onde podamos chegar, independentemente que desde o Concello se mande como unha declaración institucional. Esperemos que isto de fruto de alguma maneira, porque en algunha reunión que tuvemos co delegado do goberno comentounos que había en España, non solamente aquí, máis casos en que había que velos polo miúdo de forma máis particular e que se estaban facendo ensaios pilotos con outro tipo de funcionamentos, o mellor variar, sí, o do biogen, pero non a totalidade, senón as cousas máis urgentes e máis as principales, as primeiras, os primeiros auxilios,
conseguir que se levaran desde a proximidade das súas casas, das súas vivendas. Entonces, visto que hai unha porta aberta aí en ese sentido, entre todos e todas temos que intentar que esa porta vala tamén para o noso concello e para poder ter unhas, non digo que non vamos ter garantías por levarle para Santiago, pero, sin embargo, eu particularmente son das que creo que máis garantías imos ter tendo a proximidade dos medios necesarios para asistir ás vítimas. Rematou. Señor Lago Álvarez, por Muros Centrado. Gracias, alcaldesa. Vamos a ver. Me parece moi ben a moción institucional que se vai facer e vou votar a favor dela, pero podría facer de forma telegráfica, nada, un par de cousas, moi concretamente co articulado desta lei 1 de 2025, lei 1 de 2025, 2 de xaneiro. Moi concretamente, acabo de escoitar que o xulgado de Muros non viña recollido na lei. Non ven recollido na lei. Ven agora? Sí. Recollido na lei? Sí. Ven que se modifica as competencias do xulgado de Muros. Así, de forma clara e expresa. Expresa. De forma clara e expresa. Ven unha relación si non lista la lei. Sí. Bueno, e entonces ven que se va a modificar varios xulgados. Entre eles está Muros. Entre eles está Muros. Que si no... Me parece moi ben a presentación desto. O que teño leído, calquera actuación que se teña que, por parte do goberno, ten que contar co crédito, co informe ou ca petición do Consello Xeral do Poder Xudicial, que será en algún momento o que haxa outra vez que repinicar, pero xa de outra maneira, non solamente a nivel de unha declaración ou unha manifestación de intención solicitude por parte do Concello. Insisto, pouco máis que decir, e o meu voto vai ser favorable a esta moción institucional. Gracias. Ben, segundo turno de intervencións. Señora Martínez Romarí. Nada máis, pois creo que é unha boa nova que todos estemos de acordo en isto e esperemos que, como di a portavoz socialista, se están dispostos a replantearse este asunto, pois que isto axude para que o fagan e que sea favorable aos intereses do noso concello. Partido Socialista, que pues nada máis conseguir que isto saia adiante e poder comunicarlle a población, sobre todo femenina, que vamos a seguir tendo os mesmos servicios na proximidade. Ben, señor Lago Álvarez, quere facer uso do segundo turno? Nada máis, gracias. Ben, señora Martínez Romaní, para pechar. Por último, manifestar que xa dixen antes que é unha grande noticia que nos poñamos todos de acordo para demandar servicios públicos de calidade e de proximidade. Que se, como di a señora González, parece ser que hai un intento, unha proposta de diálogo, pois vamos a cruzar os dedos e esperemos que isto non requira ter que volvelo traer aquí ou ter que facer outro tipo de manifestacións de outro tipo para ter que reclamar os nosos dereitos, a proximidade dos servizos. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias a todos. Ben, pasamos agora ao punto terceiro, resolución de alegacións e aprobación definitiva da modificación da ordenanza reguladora do uso das praias do Concello de Muros. Ben, no período de exposición presentouse unha alegación por parte dunha persoa que, paso a ler literal. A alegación solicita un cambio na normativa dado que hai playas suficientes para que se permitan ir aos cans ás mesmas en todos os horarios, ou seja, que poñan playas exclusivas para persoas. Ben, o Departamento de Medio Ambiente e máis Secretaría elaboraron un informe en base a esas alegacións. Vou non ler de forma moi resumida para non enredar demasiado. Témolo aquí. A normativa no respecto a modificación da ordenanza, no respecto que ten que ver
no tema de acceso de cans a praias, modifica 2 puntos, engade 2 puntos, que son os puntos 13 e 4 do artigo 14, que di: queda prohibida a circulación, permanencia e baño de calquera animal doméstico na praia ou zona de baño durante a tempada de baño en calquer horario naquelas praias que conten con galardón bandeira azul e naquelas praias nas que se constata a presenza de pillaradas dunas, que é o Charadius alexandrinus, e ou praias pertencentes á Rede Natura 2000, prohíbese a presenza de animais domésticos soltos ou atados durante todo o ano en calquer horario. Estas prohibicións tomáronse en conta a de bandeira azul en base aos criterios que a propia ADEAC establece para poder conceder a bandeira azul. Se non se cumple con esa normativa non podes optar a bandeira. E no relativo á Rede Natura, pois son as recomendacións dadas nós tomamos como referencia o Encontro Iberalex, do que participou o noso Departamento de Medio Ambiente. Eu quero resaltar que no que ten que ver con este cambio na normativa, recibimos moitas felicitacións por parte de organismos de sobreautorizados, tanto os axentes medioambientais, que de feito por este cambio que fixamos na normativa ofreceronse a facer charlas nos colexios, que xa están facendo agora sobre a pillara das dunas. Hoxe mesmo fixeron unha actividade no colexio de Louro, porque, queren explicar o porqué da importancia de preservar os hábitats e por que lle damos esa importancia a ese paxariño tan pequeno, non? E a propia Universidade de Santiago fíxonos chegar de forma directa as felicitacións por parte dos seus departamentos de bioloxía e de conservación do medio natural, así como fixeron tamén público en varias notas de prensa, non? Entón, creemos que neste senso a medida é totalmente acertada, que, inda que poida crear nun principio rexeitamento, co tempo veremos que é o mellor para a convivencia de todos, e a propia norma recolle tamén que se poden habilitar praias para cans, para cans e para animais domésticos. Entón, en base a isto, creemos que o que corresponde é desestimar as alegacións e aprobar definitivamente a ordenanza. Por ese motivo, faise a proposta da alcaldía que lles adxuntei agora, que non estaba incluída na documentación. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas por dona Rosa María Tajeceiras en data 8 de abril de 2025 polos motivos expresados no informe do Servicio Técnico de Medio Ambiente de data 26 de maio de 2025, do que se remitirá a copia aos interesados xunto coa notificación do presente acordo. Segundo, aprobar expresamente con carácter definitivo a modificación da Ordenanza Municipal Reguladora do uso das praias do Concello de Muros, aprobada no pleno na data 27 de marzo de 2025. E terceiro, publicar o devandito acordo definitivo co texto da modificación da Ordenanza Municipal Reguladora do uso de praias do Concello de Muros no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello, entrando en vigor segundo o previsto no artigo 70.2 da Lei 7 de 1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Ben, turnos de palabra, Partido Popular. Bueno, nos xa comentamos cando foi no momento de aprobar a ordenanza, os peros que lle veíamos. Entendo que o que está pedindo esta veciña, que esta persoa é veciña de aquí do noso concello, é que algunha playa se poda ter presencia de animais, pero eso é posible dentro da ordenanza, o cual xa dependerá do que se acorde ao respecto sobre cal ou cales ou como. Nos pouco máis que engadir en este tema. Gracias. Ben, Partido Socialista. Nos nada, non estamos de acordo con eso. Ben, señor Lago Álvarez, por Muros Centrado. Sí, nada, unhas consideracións moi pequenas. Do artigo 14 da ordenanza aprobada, di que queda prohibida con carácter xeral a presencia de animais nas praias no tempada de baño entre as 9 e 21 horas. A presencia de animais no horario autorizado estará supeditada a ausencia de usuarios na praia. Supónse, por exclusión, que o horario no que pode haber animais no horario autorizado é a partir das 21 horas
hasta as 9 horas do día seguinte. Bien, di estar asopitado a ausencia de usuarios. Hai playas que miden 2 km, hai que miden 1 km. Se as 2 ou as 3 da mañán pois hai unha persona paseando pola playa, non se pode levar a pasear o animal. Claro, había que determinar con máis claridade hasta donde, de donde. O apartado 3 di que queda prohibida a circulación, permanencia e baño de calquera animal doméstico na praia ou zona de baño durante a temporada de baño naquelas praias que conten co garraldón de bandeira azul. Ao falar de animal doméstico, bueno, se entende que é un can, se entende pudera ser un peixe dentro de unha pecera, ou pudera ser o loro de Manolo de América. Habría que determinar que tipo de animal doméstico non pode estar en calquer horario que conte co galardón bandeira azul. Está por determinar. Bien. E nas playas nas que se constate presenza de píllaro, pois me parece moi ben, e nas playas pertenecentes ás redes de Nonomés, pois a presencia de animais domésticos soltos ou atados en batal. A consideración de animais domésticos é moi restrictiva. E había que afinar un pouquiño que tipo de animais domésticos puderan ou non puderan estar. Insisto, é un animal doméstico, podo leválo nunha xauliña, porque é un paxariño de poder estar nunha xaula que seguramente non lle gusta estar na xaula, pero bueno, hecho que é determinar o que son animales domésticos con toda claridade, o mismo que en canto horario desas 9 da noite ás 9 da mañán, que non se pode acudir cos animales a pasealos ou o que sea, e se hai ausencia, se hai presencia neste caso de usuarios na praia. Estou seguro que igual non hai ninguén bañándose ás 2 da mañán, pero habría que dicir, pois, podes ir co animal, pero se hai usuario, está a menos de 500 metros, por decir un tanto de distancia, pois sí se podrá estar, pero me parece un tanto restrictivo a redacción tal como está. En canto a proposta que fai a veciña, solicítolle un cambio normativa dado que hai playas suficientes para que se permitan ir os cans ás mesmas en todos os horarios, e di o sexa que poñan playas exclusivas para persoas. Non o agarro ben. Entón, que está pedindo? Playas exclusivas para as persoas, playas exclusivas para os animales domésticos, e que non me quedou nada claro con esta redacción. Estou seguro que o fixo con todo apuro, en tanto foi publicado no BOP o día 8, e o mesmo día 8 aparece a reclamación. En principio é o que teño que decir, a falta de escoitar outras argumentacións. Gracias. Ben, bueno, nós o que entendemos con esta alegación é que precisamente o que pide é como darlle un pouco a volta á norma e especificar a cales non poden ir os animais domésticos, en lugar de especificar o que permite a norma a día de hoxe, que é dicir a cales poden ir, crear, habilitar praias para animais. Esta persoa nas alegacións o que pide é praias que se diga cales son exclusivas para persoas, é dicir, que os animais domésticos poidan ir a todas, menos aquelas as que se lle proíba especificamente ir os cans e animais domésticos. Nos entendémoslo así, pero bueno, esta persoa non está aquí hoxe para dicir exactamente con que intención o escribeu, da forma da que está redactado. Nos entendémoslo así e, bueno, creemos que os animais se lle pode habilitar algunha praia aos animais domésticos. A definición de animais domésticos está recollida na Lei de Benestar Animal e, ainda así, bueno,
xa o falamos algunha vez, non creo que o máis adecuado para un peixe sexa leválo de paseo nunha pecera, pero bueno, cada un cos seus traballiños. Non me vou poñer eu a dicir o que ten que facer cada un nese senso, pero bueno, non é o mellor sitio tampouco para un peixe de pecera unha praia a 6 da tarde de agosto, non, por moito que nos faga compañía o peixe. Nada máis, en canto a todos eses apuntes que fixo, xa os fixo tamén cando se debatiu a norma, pero agora no que nos estamos centrando é nas alegacións e nos motivos polos cales desestimamos estas alegacións. Partido Popular, ten algo máis que engadir? No, nada máis. Partido Socialista? Señor Lago Álvarez? Sí, pola miña parte, unha pregunta, bueno, si que se pode considerar unha cuestión de orden, si o que se vai a votar é a proposta única ou se pode facer outra proposta. Por parte de calquera outro concelleiro se pode facer outra proposta. Non estamos no momento de facer outra proposta, o que se vai a votar é a proposta que está, bueno, a última que lles entreguei, que é a que pon proposta de alcaldía, que son os 3 puntos que leín antes, verdade que o metín no outro lado. A ver. Son, exactamente, a ver, desestimar as alegacións, aprobar expresamente con carácter definitivo a modificación da ordenanza municipal e publicar o devandito acordo definitivo co texto modificado. Agora mesmo estamos no punto de resolver as alegacións, a ordenanza xa estuvo exposta e hai que resolver ou non as alegacións para aprobación definitiva. Entón o que se vai a votar son eses 3 puntos. Ergo non cabe facer unha proposta en diferente a proposta da alcaldía. Claro, é que iso hai que facelo no prazo de alegacións ou no momento no que se levou a comisión a ordenanza. Esta ordenanza levouse a unha comisión, votouse en pleno, estivo exposta en un período de alegacións e agora o que compre é resolver ou non as alegacións presentadas. Cada procedimento ten os seus pasos, estamos no último paso que é ese. Con todo o cariño do mundo, a alcaldesa non é así precisamente. Nada máis que aportar. De todas formas, pode dicir cal é a proposta que quería engadir, pero xa lle digo que a modificación da ordenanza agora non é o... Pero supoño que o que quere modificar esta proposta, a da alcaldía. Que ti quere, o que quere modificar esta proposta, a que vamos a votar agora. Non falei deso, falei se pode compromiso. Si se pode presentar unha proposta diferente a esa, votar as 2 propostas. Pero tería que facelo antes do debate. Claro. Si quere emendar a proposta. Si quere emendar a proposta, hai no que facer antes do debate, e ainda así, a ver, que é o que quer propoñer vostede? Vamos a ver, acabo xa rapidamente. Antes do debate, sí, e antes de empezar o pleno, se nos dá a proposta da alcaldía. Vamos a dicir que sea para todos, para todos igual. É dicir, isto non se acompañou, aí o tendes. Me parece ben, non pasa nada, non pasa ren, como din no lugar, pero que se me diga, no, que tens que presentalo antes, tal, vale, pero que sea para todos. Señor Lago Álvarez, pola miña parte non hai problema ningún en que diga agora o que quere incluir ou modificar. Non, perdón, xa rematei ca meu tempo e con todo. Ben, rematou ca... Pois entón, se non hai máis intervencións, pasamos a votar. Votos a favor da proposta, abstencións, votos en contra, pois queda aprobada a proposta de alcaldía. Ben, pasamos agora, si é o informe de proposta de alcaldía de desestimar as alegacións. Vale. Pasamos ao punto 4, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Non? Non, gracias. Señor Lago Álvarez, vostede ten algunha moción de urxencia? Pola miña parte, non, alcaldesa. Non, vale. Parte B, parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Quinto, damos conta da resolución da alcaldía número 357 de 1 de abril de 2025
a 448 do 30 de abril de 2025 das Xuntas de Goberno Local número 8 do 2 de abril de 2025, número 9 do 16 de abril de 2025 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Punto sexto, rogos e preguntas. Antes de nada, responder dúas preguntas que quedaron sen contestar do señor Lago Álvarez por Muros Centrado do anterior mes de abril. Preguntou polo número de plazas de aparcamento para mobilidade reducida que había no Concello. Salvo erro ou omisión non intencionada, hai 23 plazas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida no noso Concello. É certo que hai parroquias nas que non hai ningunha praza, pero por sorte para todos tampouco hai demanda desas prazas xa sexa porque hai aparcamento suficiente ou porque non hai xente que as precise. Preguntou se mandou a relación anual de contratos do Consello de Contas. Sí que se enviou en prazo como sempre. Por sorte, o noso Departamento de Facenda cumpre cos prazos legais establecidos. Ben, pasamos aos rogos e preguntas do mes de maio. Partido Popular. Gracias. Bueno, nos queríamos transmitir que recibimos moitas queixas sobre todo por a presencia de baches bastante importantes en distintas viais, na carretera do Portiño, no Maio, na subida a Costa de Creo, na carretera de Anido, unha vez máis insistimos, na de Cabanas, na baixada de Taxes a Ventín, e tamén pedíamos na de Miraflores, que hai bastantes ali na subida antes do pabellón. Bueno, que as teñan en conta para si teñen previsto algún bacheo ou algún amaño de viais, vale? Estiveron bacheando xa esta semana, van a continuar, según a disponibilidade do persoal, vai ir dándolle solución a este problema. Moi ben. Bueno, seguimos vendo facturas de empresas externas pola prestación de servicio de socorrismo na piscina. Nos gustaría saber se isto vai a continuar e canto se está pagando o mes por este servicio. Señor Torea, sabe o número exacto? Eu non o tiño agora mesmo na cabeza, A día de hoxe xa rematamos, acabamos o 31 de maio con ese servicio, porque agora, como digo, hai unha excedencia que había que cubrir. Ahora quedámonos sin xente na lista de monitores socorristas, que vamos a actualizar, sale esta semana que ven, próxima, para que se presente xente. Entonces, ahora o que temos que facer é, durante todo o verán hasta outubro, temos coberto sin empresas ni nada, cos monitores que nós xa temos. E despois temos que cubrir as plazas que quedan vacantes, que son a de coordinador, máis a do monitor do pabellón que se xubilou. Xa, pero... Hasta ahora houbo eso, porque houbo varias baixas, tanto de 3 monitores, estuveron de baixa, desde desde diciembre hasta marzo, e outro desde enero hasta casi abril, unha cousa así. Entonces, a partir de agora xa non pode haber ninguna factura máis, porque xa terminamos. Están dados de alta. A última que vimos, a verdade que nos pareceu un pouco escandalosa, porque por 6 días cobran 1.400 euros. Entonces, se vostede non ten conta deso, pois igual era convinte que o revisara, porque por 6 días, 5 horas, 1.400 euros, pois nos parece un poquito fuera de toda a órbita. Eu eso non o vin, e extrañame moito. Pois supoño que vostede visará as facturas do seu servicio. Sí, claro, pero esa factura está na relación de facturas que nos enviaron, vale? Queríamos saber tamén se hai unha nova empresa externa que xestiona os servicios de comunicación e redes do goberno. Sí, este ano en xaneiro foi, non? Creo que foi en xaneiro, cesou a anterior empresa e entrou outra. Cesou porque se lle acabou o contrato ou por renunciar? Había un contrato por un ano, acabou o contrato e cesou. E se lle está dando continuidade. E cal é o seu coste mensual? Pois é o mismo que había antes. Vale, moi ben. Vimos que esa empresa en particular
o seu obxecto social, como xa lle dixemos do anterior, son cursos de formación e reciclaje profesional. Entonces non parece que sea moi acaído para o que a teñen contratada. Queríamos saber tamén se hai algunha novedade respecto do tanatorio da Atalaya. Eso era unha pregunta. A empresa Sí, que leva... era unha pregunta, Mira, claro. a empresa... Preguntámoslle se había outra empresa. Nos dixo que sí, entón sí, preguntamos por qué había outra. Pero era unha pregunta, claro. Eran dúas preguntas. Vale, a empresa que leva a comunicación é da Lupa Xestión e Comunicación. Sí. E Empresa... ten un obxecto social que é cursos de formación e reciclaje profesional. Porque pode dar tamén cursos de formación, pero a empresa é da Lupa Xestión e Comunicación. Eu digo que pon nas páxinas de empresa que o seu obxecto social é ese. Vale. Entonces, sabe vostede, ou debería saber, que para contratar unha empresa ten que ter o servicio que presta ten que estar dentro do seu obxecto social. Preguntábamos agora se hai algunha novedade respecto do tanatorio da Atalaya. Sí, seguramente no próximo pleno se traia, tense que traer a pleno porque no seu momento a concesión aprobouse tamén polo pleno. Hai unha subrogación, é o termo, creo. Subrogación da concesión da empresa que o tiña actualmente a outra que asume as competencias. Teñen xa prácticamente todo o papeleo listo e tense que traer a aprobación do pleno. Está prácticamente listo. Bueno, supoño que o falarán entre vostedes antes, pola cara que está poñendo a teniente de alcalde, parece que non sabe nada desto. Tamén preguntaba pola situación do camping da Bouga, se hai algunha novedade. Non. Ainda non está resolto a concesión. Ainda non rematou. Vale. Sabe vostede que hai unha petición na plataforma de change.org para pedir unha nova ubicación para o proxectado parque de Esteiro? Bueno, diz que chegaron. Non hai ningunha notificación oficial. Non lle van a notificar, Change non creo que lle notifique a usted. Estou preguntando se sabe que hai. Sí, que hai unha petición en Chain, sí. En Chain hai peticións para moitas cousas. Sí, pero as que lle afectan a este concello particularmente esa. Vale. Queríamos saber se teñen pensado, atender a seus veciños, atender ao que piden ou telo en conta de alguna maneira. Bueno, como vostede sabe, Chain é unha plataforma na que se poden pedir firmas, pero que non ten carácter oficial, nin recolle de onde é cada persoa que firma. As portas deste concello estuveron sempre abertas para todo o mundo que quixese propoñer algo. Aquí non chegou nada oficial. As familias de Esteiro saben que en todo canto nos pediron, tentamos axudar, e así o fixemos coas manifestacións de pediatría, así o fixemos cando nos pediron que habilitásemos a casa do conserxe para as súas actividades e poder ter nun futuro un comedor. De feito, solicitouse a subvención para iso. Como con iso e con todo, nós estamos abertos a calquer persoa que veña a solicitar calquer cousa, e o que se poida facer e o que este na nosa man tentarase, pero tamén hai que saber o apoio que ten cada unha das peticións. Bueno, non sabía que necesitaba que lle notificaran todo, porque cando vostede foi a Esteiro a facer unha reunión cos veciños, creo que ali tamén lle manifestaron estas cuestións e, pois de ser que non fixo moito caso, teránllas que notificar tamén de forma fehaciente. Sí, naquela reunión sí que houbo xente que dixo que non era o sitio que máis lle gustaba e houbo xente que dixo que sí que lle gustaba o sitio. Bueno, ojalá lle puderamos gustar a todo o mundo. Quería tamén saber se xustificaron vostedes aquí a modificación da ordenanza de praias na normativa da bandeira azul, e quería saber se esa normativa di algo respecto dos lumes nas praias. Pois eso teño que consultalo, porque a verdade é que non, agora mesmo non llo podo asegurar. Moi ben, espero que me conteste no próximo pleno, se é posible, por favor. Queríamos transmitirlle tamén as queixas dos placeiros polo descontrol, din, que hai nos postos, que hai moita xente que non está pagando, que hai
xente que se está colocando de forma, bueno, sin permiso, sin pagar tasas e sin nada, e que están bastante descontentos coa xestión que se está facendo do mercadiño. E pola nosa parte, nada máis, moitas gracias. Ben. Ben, señor Lago Álvarez. Antes está doña Caridad. Non ten, renuncia. O Partido Socialista... Mira que te podes enterar de cosas, Sí. Non. Perdón. Voy a ello. Volvo, con permiso, alcaldesa presidenta. Volvo cos reparos de intervención na convocatoria, o punto 5, o decreto de convocatoria, este pleno refire dar conta das resolucións, etc., e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Fago memoria de que no pleno anterior quedei enviar un escrito para que se me dera e trasladara se esos reparos existían. A verdad, levo un mes que non ando nada ben. Non ando nada ben, e a parte que me cargaron de deberes. 325 páxinas da conta xeral. Bien. Pero volvolle a rogar, espero neste mes, solicitarlle que por escrito me dé conta dos reparos formulados pola intervención municipal, ou se acaso non espere usted a que eu llo pida e hagolle solicitude expresa unha vez máis de que se me dé traslado dos reparos feitos pola intervención municipal conforme o que di a lei, conforme e, por suposto, tamén dentro de lei o que di as normas de desenrolo de execución do presuposto municipal. Foi un rogo. Número 2. Camiños e Samares en Louro. Con permiso, tende paciencia comigo que para non andar levantando paso unha foto para que comprobe o estado en que se atopa. Este camiño agora impracticable vai de Sistamares hasta... Son dúas zonas moi delimitadas. A parte primeira, que está lixeiramente asfaltada, a parte última, a que dá a comarcal 550, pois está tamén asfaltada ou cementada. Bien. Vai de Sistamares para lanzar a comarcal 550 en pleno acceso á praia de San Francisco. Con toda a seguridade, ben, pois me vai dicir que xa o teñen previsto limpalo e abrilo ao público, etc., pero iso é un bosque en condicións. Pídolle que o fagan e xa antes de comenzar a temporada de verán. Un rogo. Bien. Continúo. Acerca das bolsas de emprego. Vexo e sigo as convocatorias das bolsas de emprego que convoca o noso Concello. Algo me chama a atención e algo que, ben, hai que facelo, crear esas bolsas, facer un proceso de chamanlle concurso oposición, pero non vexo en ninguna parte que se faga que en acude esas bolsas, pois efectivamente, pois ten necesidade de traballar. Vale, o Ayuntamiento, hasta onde pode, pois está creando, pois, por pouco tempo, ojalá fora por sécula, postos de traballo, por 3 meses, por 4, hasta onde se pode alcanzar, hasta onde den as subvencións, pero non vexo ninguna parte que se puntúe o feito de que unha persona sexa demandante de emprego. Que hai que tenlo en conta. Non sei ahora mismo, que non me interesa ver. É un requisito en casi todas. En casi todas é un requisito ser demandante de emprego. Non o vexo. Pois, mira, é que non o vexo. Que se pode presentar. Que se puntúe por estar un mes ou 5 ou 9, que sexa demandante de emprego, que se lle puntúe de alguma maneira. Pouco ou moito o que lle cadre. Mire, remate ca pregunta que lle conteste. A pregunta é a seguinte: se hai legislación que o impide, pois hai que acollerse á legislación. Se non hai legislación que o impide, en próximas convocatorias de bolsa de emprego, que de alguma maneira se puntúe o maior tempo ou mes a mes
de quen está en demanda de emprego que teña un chisquiño, un empuxe máis para poder acceder a esas prazas. Iso queda, sí que queda marcado en determinadas bolsas que saen con subvención, como é a de EOPEL, a do PEL sae, para o PEL é indispensable que sexan demandantes de emprego, para o APROL é indispensable que sexan... Hai contratos específicos para parados de larga duración, xente con risco de exclusión... Vale, eso sí. Logo despois hai outras bolsas nas que, bueno, non se ten en conta que se sexa demandante de emprego, porque o mellor, ou que leve moito tempo en situación de demandante de emprego, porque, bueno, hai xente que non bota moito tempo no paro polos motivos que sexa e que tamén ten dereito a poder empezar a traballar. Poñámonos nunha persoa que se acaba de incorporar ao mundo laboral. Entón, naquelas que son para colectivos específicos sí que se ten en conta. Continúo con isto, é un rogo que lle fago, se acaba de falar do PEL, acaba de falar de maiores de 45 anos da Diputación, que xa o teño visto, pero en outras non. O efecto de se estuvo ou non estuvo un demandante de emprego, pois o estar hai que puntualo de alguma maneira. Se a lei o permite, puntualo de alguma maneira. Non é o mesmo unha persona que estuvo un mes ou estuvo 2 meses que unha que leva 8 ou 12 meses. Quen está en demanda de emprego e que está buscando traballo. De alguma maneira, rogolle que teña isto en consideración. A xente que está na lista a xente que se presenta para as bolsas de emprego, toda está buscando ou traballo ou conseguir entrar nun determinado posto. Hai veces que o que buscan é experiencia en algo do que estudiaron e mentres non están no paro porque están traballando doutra cousa que non sexa o seu. Entón, bueno, tampouco podemos penalizar isto. Bien. Sobre os rogos, decir o de sempre, mentras poda, porque a aprobación do RON non podrei volver a formular nin mismo rogo, nin misma pregunta no prazo de 3 meses, pero bueno, é o que hai, o que vai haber, ou o que pode haber. Volvo a dicir que os rogos poden ser efectuados oralmente por escrito, serán debatidos generalmente na sesión siguiente, sin perxuicio de que o podan ser na mesma sesión que se formulen se o alcalde, habrá que añadirlle a alcaldesa, ou presidente o estima conveniente. Rógolle teña isto en consideración. Que isto debía estar en orden. Que me voy al número 5. Non pode ser. Nada, segundiño que me falta algo aquí que non debera faltarme. Vou falar un rogo con respecto á Capela dos Remedios de aquí de Muros. A Capela dos Remedios, como saben, está ao carón na Plaza de San Pedro, en frente da Casa da Cultura. Bien, está interiormente, non é un problema inmediato do Concello, é de tipo particular, está nun estado, de conservación bastante raro, pero voulle rogar que hai que dirixirse aos propietarios desa capela para que procuren poñer en valor, chamémoslle limpieza, a fachada de dita capela, o mesmo que fagan por pechar a porta, está a porta aberta, e ali se están celebrando botellóns. Leva desde antes de Navidad, Manolo, que xa o leo aquí un escrito. Esta semana non, a semana anterior viñeron os propietarios por aquí e queren restituir a porta, pero bueno, como estar afectadas por patrimonio non sirve poñer unha porta calquera, teñen que acollerse á norma. De todas formas, pideuselle que puxesen algo provisional mentres non poden poñer unha porta definitiva. Por lo menos que pechen o que hai. Se están localizados os propietarios son... Sí, viñeron, é que de feito pasaron esta semana pasada por aquí. Son netos ou bisnetos dos Artaza, de Artaza Malvarez. Exactamente. Bien, vamos a ver.
Tracue... Sí. Pois non sei porque me faltou. Do neto e do bisneto de Ramón de Artaza. Pediran permiso para cambiar a porta. Puxenlle o... Aí está. Puxenlle o... Pasa. O número que non era, perdón. Bien. Campaña de non marróns. Nada, unhas fotos do sitio. Bien. Fotos do sitio. A foto da capela. Campaña de non marróns, faleille un rogo no pleno anterior acerca da posibilidade que polo Concello se tomase moi en consideración facer unha campaña indicando, informativa, de que Muros non está polos marróns ou os pós que chaman agora. Pasou un mes e vexo, Inés, mil disculpas, Non pasa nada. En todo caso, mira, dame que xa te vou no, mira, dallas todas. Non, mil disculpas, que non é o caso. Non pasa nada. A ver, estes son de papeles que teño que manexar. Hai que botar unha man. Todas elas. Bien. E vai me dicindo que vou pasar. A ver se as teño ben numeradas. 20, 21, 22, número 12, me quedo con ello. Bien. Pasado un mes, non vexo campaña. Igual está na mente de facelo ou non facelo, pero é algo importante, xa manifestei no seu momento, non se trata de gastar nada, prácticamente nada, senón que a través de cartelería, a través de redes sociales, se lle diga, mira, non estamos polos marróns, procurade cumplir, que senón se pode sancionar, De remate, Negrita escribo por aquí, pasado un mes, vexo que Nadiña me explica para cando, se ten previsto, pôr en marcha algunha campaña para evitar os pós dos cans nas rúas. Pois polo de agora non é algo que valorásemos neste momento. Non hai planificación de poñela en marcha. Moi ben. Continúo. Calzada Romana, o que tamén se chama Perloca Marítima. Pregunto se dispón o Concello de mapa que ubique esta milenaria calzada. Bien. Sobre todo, o que nos conduce desde Muros a Brandomil. Se conocen algo de historia, en Brandomil estaban as famosas minas de ouro. De Brandomil, no Concello de Zas, a efectos de distancia a costa, estamos prácticamente desde Muros ou desde a costa de Fisterra, case a mesma distancia. E por que, non lle vou fazer historia de por que os romanos escollen Muros e non precisamente a costa de Fisterra, a costa do fin de Muros, perdón, do mundo que para eles era un imposible. Bien, se dispón o Concello de mapa que ubique esta milenaria calzada, e se dispón del, se dispuxera del, se ten pensado o seu goberno solicitar diante dos organismos competentes da Xunta de Galicia algún tipo de subvención para dar pé o seu tránsito e tamén poñer en valor o seu trazado. Ben, pois se o Concello dispón de mapa ou non que ubique esta calzada, a verdade é que non temos coñecemento del, podemos mirar a ver se hai algo. Como? A ruta das leiteiras que vai pola calzada romana. Sí, pero non... Sinalizou no seu día, pero non sei se está agora. Pero solo recolle un tramo, a ruta das leiteiras non a recolle toda tampouco. Entón, pois, bueno, podemos mirar a ver se hai algo e dentro da medida dos posibles, se se pode ou non facer algo con ese trazado. Número 9, debe andar por aí a foto, creo que lle puxen ben o número. Inés, pero deixa de todas, non andes... Non, deixalle todas, evitas ter que camiñar, mira. Número 9, unha rexilla de aguas en Serres, pasolle foto, frente a casa dos Mandelos, o que chaman a casa de Tono, unha rexilla de recollida de aguas que se ve en mal estado, é tan mal que quen poña un pé sobre ela que se pode mancar e moito. Rógolle que se amañe de inmediato antes de que se produza un accidente. Número 10. Está por aí, non? Bien. Deso tiña xa previsto, pero me comunicaron esta mañán ao mediodía que hoxe, por parte do Concello, se retirou
Pásalle foto, digo yo que era na Rúa Cea, desprendido de unha casa, soporte O que era a metálico, casa de Pepe. parece como de soporte dun cableado eléctrico, está a punto de caer na beira rúa, que o perigo, bueno, está fora. E lle agradezco que se saque, que non todos sean reproches, que conste expresamente o meu agradecimento a non esperar a que se lle diga, porque importante, non vou filosofar gran cousa, Xa está arreglado. que a nivel das administracións os paxaros non se tiren as escopetas. Dicir, que quen goberna ten que ir un pouco por diante do que lle podan pedir os veciños. Continúo. Espello en San Francisco, número 11. Bien, San Francisco, no acceso principal ao camiño que conduce ao establecemento hosteleiro, está aí marcado. E casas particulares, hai un problema de tránsito de vehículos que os que pretender acceder a Comarcal 550 que se ven nunha baixante con bastante sin visibilidade, que se incrementa cando diferentes vehículos aparcan incluso sobre a línea amarela a un lado e a outro do acceso. Rógolle, en principio, para evitar accidentes, a instalación dun espello no fronte, na acera do Pinar, xunto co pintado en amarelo en ambas marxes do acceso para evitar o aparcamento de vehículos. E podan, polo menos, hai veces que non poden nin subir vehículo a un lado, vehículo a outro, que non poden subir. Hai unha reglamentación clarísima, un acceso a unha carretera comarcal ou diante dunha curva que non se pode ocupar nos 5 metros inmediatos. Bien. Número 12, deso non hai foto, por curiosidade. Neste decreto, o decreto 399 de 2025. 399-2025. Unha orden de pago por importe de 2.359 euros. Desto xa teño visto algunhas facturas e por curiosidade, non quero datos concretos de a quen se dirixe, nin nomes, nin moito menos. Se lle paga a unha empresa polo programa de conciliación e atención a familias. Insisto que igual isto, por falta de espacio, non está recollido suficientemente. A familias vulnerables, contratación un profesional de grado para atención de alumno. Para atención de alumno. No, quero saber... Eso é alumnos, o que pasa é que se corta, queda cortado o concepto da factura polo espacio que teñen pola a tabla que hai no que se mete o... Queda cortado o concepto. Preguntaba cantos alumnos atende este profesional e se esta acción é competencia do Concello ou da Xunta de Galicia. Este é o PREM, que é o Programa de Reforzo Escolar Municipal. É un programa que se fai precisamente con alumnos vulnerables nas tardes en servicios sociais. É un servicio que presta o Concello de reforzo de reforzo en xeral, é un servicio de servicios sociais. Non é competencia de outra administración. No. Bueno, bien. Isto por aquí máis ou menos. Número 13. Contedor de lixo con refugallos de obras. Directamente, sin duda ninguna. Manolo, queres saber cantos alumnos ten para o próximo pleno? Consulto, e cantos alumnos hai agora mesmo? Non escoito ben. Abre o aparato. Que se lle consulto cantos alumnos hai ahora mesmo no PREM. Non, vale. Como preguntou por eso. No, pero deixei moi claro que posiblemente estaría inconclusa a línea. Sí, no, pero por si quería. Non me parece, ou deixo moi claro, é competencia municipal. A tragar, o que sea. Que non é competencia municipal, que é competencia de outro... Perdón, xa está. É un programa municipal, Manolo. Podía non habelo, pero haino. Bien. Contedor de lixo con refugallos de obra. Faléaballe no último pleno de... Onde é este? Nas Mimosas, o mismo sitio. No cementerio das Mimosas, mismo sitio. Esa foto é das 4:30 da tarde de hoxe.
Teño fotos anteriores de fai 15 días e estamos na mesma. Non me lo mandaron, non... Faláballe de contenedores agora tamén, pero referindo a contenedores menos batal. Bien, pregunto, pasado un mes o contenedor sigue no sitio cheo de ladrillos. Isto non é nada normal. Porque eu lle puxen en conocemento, pasou un mes e nada. E dous, porque a presencia do contenedor desa maneira está chamando a outros. Está dando exemplo de que aquí o Concello non di, non fai nada, pois podemos seguir tirando eso e tirando moitas máis cousas. Hai que atendelo. Ora, se pola súa parte chamou aquí ou alá e non lle fixeron caso, bueno, pois un látigo como Dios manda, vamos, un látigo económico, digamos, un látigo económico. Non lle vou dicir que sea un flagelo, nin de 7 colas, pero vamos, iso hai que sacarlo aí. Está dando que non... Hai un problema importante ca falta de civismo de moita xente no que se bota os contenedores. No que se bota os contenedores ou no que non se bota os contenedores que se deixa ao lado. Os contenedores teñen hai uns determinados materiais que se poden meter nos contenedores. Hai uns días ao longo do mes no que se poden deixar os voluminosos e demais ao lado. Temos un punto limpo que abre varios días a semana e que abre no fin de semana tamén, pero donde non hai civismo moito non podemos facer, porque moi o noso pesar é moi difícil collelos. A maior parte das veces tiran todo isto de noite ou buscan precisamente sitios afastados como o cemiterio das Mimosas, porque ali non nos ven. Pero si é un problema gordo que temos, que non é só no cemiterio, sino en moitos puntos de todo o Concello, é que, sin que sirva de consuelo, por desgracia, nos afecta a casi todos os concellos da zona. É sin que sirva de consolo. Mais rogo con respecto a este rogo. Eu entendo perfectamente que non se pode poñer un vigilante tanto que hai que vigilar. Pero ahora mismo, con toda a ciencia que hai polo mundo adiante, unha cámara, simple cámara, 50 euros. Aquí, alá, pouca cousa. Consulte. Unha cámara conectada a un móvil, ao móvil da Policía Local, ao encargado do medio ambiente, bueno, quen poda ter esa competencia, tal. E simplemente xa o efecto de ver unha cámara, xa garda moito a... Sabe cal é o problema? Que se non o tiran ao lado do contenedor, van a tirar no medio do monte. E aí xa sí que non nos collemos. Porque aquí, pois polo menos, podemos ir a recollelo. Cando non lo tiran no medio do monte, complícasenos bastante máis. Entón, dentro do malo, é un mal que nos deixa marxe a nós para andar. Continúo. Tema de prazo de abastos, volvo a preguntar unha e outra vez. Visto o acordo que se adoptou no seu momento de proceder á modificación da ordenanza e regulamento do prazo de abastos, pido unha vez máis me explique en que fase se atopa o estudo de modificación de ordenanza e regulamento. Pois ainda non se avanzou. Bien. Sobre o tema do camping a Volga, volvo a preguntar o de plenos anteriores, xa se algo se acaba de decir, pero me queda preguntarme, vamos a ver, acaba usted de decir que a concesión, que non está resolta a concesión, foi a súa frase, que non está resolta a concesión. Non tomou posesión o Concello, non se entrou no sitio. Non. A concesión, non lle digo exactamente a data, está a piques de acabar. Eu creo que acababa agora este mes. Eu creo que remata agora este mes, pero ainda non se tomou, ainda non se resolveu. Consultados tanto intervención como as asesorías xurídicas que temos, din que non se pode resolver
antes de que chegue a finalización do contrato porque hai un perxuízo para o Concello. Creo que acabou. Como? Creo que xa acabou. Acaba agora. Creo que xa acabou. Sí, pues, ou acaba o 31 ou acaba a 1 de xuño, pero... Unha pregunta debo andar, pero o escrito que parece ser presentado en setembro, outubro do ano pasado non renunciaba á concesión. Claro, pero é que ti non podes renunciar unilateralmente a unha concesión sin ningún tipo de contraprestación. Non é un alugueiro, é unha concesión administrativa, non é un alugueiro entre dous privados. O réxime é diferente. Vale. Consultouse tanto con intervención como coa asesoría e dignos que hai un perxuízo económico para o Concello. Continúo, con permiso continúo. Acerca da relación de postos de traballo, xa en plenos anteriores, pois usted quedou en enviarnos dese borrador que hai, unha copia aos non pertenecentes ao goberno municipal. Eu digo con todo cariño, déixeme que lle regale unha xenda que ainda estamos a tempo para que se acorde ben das cousas, só. Quedou enviar xa nun pleno, xa noutro pleno e non se envía. Envío por escrito. Pido por escrito. Pido por escrito. Así, sin máis. Pido por escrito. Bueno, está ben. Está ben. Sí, acerca da relación de bens inmobles da entidade, volvo non forma parte na páxina de transparencia, que é obrigatorio contar ca relación de bens inmobles da entidade. É máis obrigatorio que cando tomamos posesión o día 7 de xullo do ano 2023, ese documento tiña que estar nas mans de todos e cada un dos membros desta corporación. Isto si lle vou pedir por escrito tamén. Por escrito, a ver se son capaz de ter un mes de xuño en condicións... Bueno, ao final é o que é. Bien. Número 18. Bien. Aí debeu quedar sin tinta a máquina, pero xa ahora xa ten posta de novo. Camping a Bouga, páselle a fotos. Co camping pechado, debería estar pechado a todos os efectos. Ora, se me está contestando que o Concello non pode dicir nada, pois mal andamos. Pero non está pasando. Teño conocemento de que un día con outro ali están, chamolle afincándose, pero acampando autocaravanas contra toda normativa. Fora do recinto propio. Tanto na parte de abaixo que dá ao mar, como o gran espazo que hai diante da primeira construción, que son as duchas, etc. Poño isto no seu conocimento co rogo expreso de que se paga cumprir a normativa. E se impida o acampamento, aparcar poden, acampar non. Bueno, donde están tampouco poden aparcar. Nesa foto que enviou tampouco poden aparcar aí. Bueno. Bien. Pasadillo a Sandra. Estaba... Claro, confundí unha cousa con outra. Acabo enseguida, teño dúas preguntiñas máis. Copiei a mesma pregunta dúas veces. Bien. Faláballe no pleno pasado moi concretamente da Capela dos Remedios, da necesidade de dirixirse aos seus propietarios para que viran a posibilidade de proceder un tanto hasta onde se poda chegar a limpeza da fachada. Con respecto a eso, enviouse unha carta neste mes, preguntei no pleno pasado, aos propietarios da capela. Non se enviou. Bien, vamos allá, ca seguinte, ca penúltima e ca última. Número 20 sobre os tenentes de alcalde. O decreto 373 de 2025 nos di con toda claridade o que ten que ser dentro dun orden. O artigo 23 tal corresponde aos tenentes de alcalde en canto tales sustituir na totalidade das súas funcións pola súa orden de nomamento ao alcalde ou alcaldesa nos casos de ausencia, enfermedade, etc.
E me pregunto por que non se cumpleu ca lei que di, xa acabo, que di pola orden do seu nomeamento. Teño que pensar que falta algo, que falta... Teño que acabar, medio minutiño, non máis, medio minutiño. Acabe. Teño que acabar. Porque non designou como alcaldesa en funcións a primeiro teniente de alcalde. Debíase completar, se foi o caso, debíase completar este decreto, visto que o primer teniente de alcalde envía un escrito, donde di que esos días non pode, polos motivos que sea, nomeo a segunda teniente de alcalde. Acaso contrario, se non houve escrito e houve un nombramento directo, pregúntolle se ten algo en contra da primer teniente de alcalde. Houve escrito dicindo que non ia estar, coincidía que tiñamos que sair as dúas fora e puxo un escrito dicindo que non ia estar. Hai que mencionalo no decreto. Entonces non teño preguntas que... Non teño preguntas que... Foi cando fun a Asturias e ti onde vivas? Foi cando fostes a Alicante. Vale. Sí. Remato con esta última pregunta. Me refiro ao seu decreto número 447 de 2025, nas páxinas de decretos, o número 185, páxinas 185 e 186. Que di o decreto? Porque de memoria non... O decreto non, yo digo agora mismo. O decreto da cumprimento, expediente o que lle procede, asunto a execución de sentenza do Xulgado Social número 3, un reconocimento, sentencia, xa por último, sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, acerca de despachar execución da sentencia firme frente á parte executada Concello de Muros para que se pase á parte executante para ir balatán o reconocimento de segunda actividade de un traballador municipal. Así de claro. E pregunto dúas cousas con respecto a isto, e con isto xa acabo. O decreto é de data 30 de abril, prácticamente o penúltimo de tal. E, según me di aquí, no seu decreto, me di que, visto o auto de 6 de marzo de 2025 ditado en autos, se lle concede para que no plazo dun mes dé cumprimento a sentencia. Se lle dá cumprimento a sentencia fora de plazo. E me pregunto por que non se cumpre co prazo dado polo xulgado para execución de sentencia. É un xulgado, non é, a min se me contesta cando peta, pero a un xulgado hai que contestarlle en plazo. Neste caso estivose estudiando cal era a forma adecuada de darlle cumplimento a esa sentencia. Porque había unha sentencia que dicía que había que dar unha segunda actividade para un traballador dun departamento que non ten recoñecida a segunda actividade. Entón, houbo que consultar como se ia executar esa sentencia. Moi ben, continúo con este mismo que dixen que eran dúas preguntas. Como é posible, leo no decreto, eu que son moi curioso, leo e contrasto. Como é posible que no decreto dé por válidas as posibles competencias laborais a que fai referencia o borrador da RPT, da Relación de Postos de Traballo, para asignar a segunda actividade sin que este documento este aprobado polo Concello? Estes traballadores teñen unhas funcións asignadas por convenio. Outras áreas non, pero estes traballadores teñen unhas funcións asignadas por convenio e polo convenio polo que foron contratados, que veñen dadas pola FEGAM, pola Xunta e pola Diputación. E tómanse esas funcións como base para asignar a segunda actividade. Non me contesta o que eu estou respondendo, o que estou preguntando. Non me contesta. Nada máis, non quero máis, xa teño suficiente vídeo. Gracias. Teño suficiente vídeo.
e de día porque ahora faise de día tarde. Faise de noite tarde. Bueno, se non hai máis rogos e preguntas, boa noite a todos, damos por finalizada a sesión. Boas noites.